A Concellería de Cultura de Noia organiza un ano máis a Semana da Historia, que chega este ano a súa 12ª edición. Desenvolverase do 3 ao 10 de maio no Teatro Coliseo Noela. Baixo título nesta ocasión de As Portas do Mar, as xornadas porán en valor distintas áreas como poden ser a historia, a arte ou a música, entre outras. Donde se van a tocar diversos temas durante 7 días, unhas xornadas que se celebran no Coliseo Noela, e como dicía, para nós é algo, penso que das actividades máis importantes que podemos celebrar. Nesta ocasión, o lema As Portas do Mar é destacar esta importancia que tivo Noia durante a Idade Media, durante a Idade Moderna, en relación co mar, porque era un lugar onde afluían os peregrinos dende o norte, e en Noia había varios hospitais, e Noia tivo unha impronta moi importante en relación co mar. Ademais das ponencias, o programa completarase tamén con outras actividades, entre as que se atopan varias actuacións. O sábado 3, na xornada inaugural, coa actuación da Escola de Danza Oitos, e o mércores 7, cun concerto de Esperanza Mara e o Grupo Aslens, con cancións inspiradas nos sons do mar. E invitar a todo o mundo para que participe en estas xornadas, nas que todos aprendemos moito, que, están moi ben pensadas, xa simplemente o nome, As Portas do Mar, eu creo que xa é moi representativo do que é o noso concello, buscando ese mar, pero tamén falando sempre da historia.